Bueno, a verdade é que na primeira parte pois o intervalo perdendo 0-1 eh, é, algo incrível. Esa, esa é a realidade. Esa realidade. Eh, pero hai moitas cousas que, que analizar e sobre todo positivas no, no jogo de, de hoxe. Non? Tivemos paciencia e tranquilidade, encontramos boa salida e, chegamos ata o último cuarto do do e perto da, da súa baliza na primeira parte en moitísimas ocasións é certo que no último cuarto pois non estuvimos eh, brillantes eles ponse por, por diante eh, é certo pois que esa, esa necesidade, esa urgencia evidentemente xoga tamén e condiciona mas na segunda parte, seguramente os primeiros 12-15 minutos da segunda parte foron os, os peores non da, da equipa non pois eh, non, non estaba non estaba cómodo mudamos de novo a, a estructura eh, sobre todo pois xa non soportera ter a dois avanzados non no, no campo se non por onde se ubicaban por aí entendo que, que lle fixemos dano o farense e afortunadamente podemos pois, gañar un xogo que en termos pois da, eh, da nosa propia realidade a día de, de hoxe como comentábamos eh, onten pois eh, a vida eh, agora pois eh, bese de doutra maneira diferente, non? Si non é é outro aspecto positivo, non positivísimo, é, é que a sustitución e os é, jogadores xogadores pois é, que parten inicialmente dende o dende o banquillo aportaron aí eh, moitísima, non, paciencia, tranquilidade, pausa, eh independentemente dos golos, non do, do Petrofedo e do, do Soro, non, senón que aportaron moitas cousas positivas ao xogo do da equipa, precisamos de todos, porque esa é a realidade, é dicir os obxectivos un non os atinse jogando con 11, jogando con 12, jogando con 13, precisamos de de todos. Eh e hoxe creo que un bo día para pois eh Eh, ficar eh, satisfeitos precisamente por, por eso porque precisamente eso obligará e eh, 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 facilitará mellor rendemento dos que viñan xogando con máis con máis asiduidade, non? Por que? Por, porque sei que agora eh, non podemos esperar por ninguén, se un gaixo está está ótimo vai pa vai pa frente, e se non é así, non, non pode ser, porque aquí estamos jogándonos a, a vida, non? Pero estou estou moi contento sobre todo tamén por momentos onde pois eh, os adeptos ficaron un pouco aí nerviosos non polo polo resultado nos con paciencia, tranquilidade e pausa podemos eh, acumular eh, ocasións de, de golo claras na, na primeira e eh, sobre todo na segunda parte. Non, incidir en condutas eh, en espacios próximos a, a baliza deles, por, porque xa ir estábamos a indo ben, progredir eh, o equipo eh, o facía eh, que faltaba pois nese último cuarto asustar algunha movementa saum, eh, ocupación na, na área, e sobre todo ser máis determinantes eh, e agresivos, non? A hora de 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 pretender facer facer gol. E por outro lado, pois eh introducimos algunha variante eh, en estrutura eh, en comportamento, e xa definitivamente pois na penúltima de eh, xanela de de cambios eh decidimos pois por optar non o Co Copétrofe e o Sende na, na frente máis non comportándose como como avanzados e convencionais, non, senón ocupando uns espacios onde podían recibir seguramente con con vantaxe, dende aí poder ser moito profundos por por fora e sobre todo hundir, non, e evitar pois que o Farense neste caso eh puidese presionarnos tan tan altos o interpretamos ben, eh felizmente pois eh saio saio mellor.